Ola, que tal? Moi boa tarde. Mi madriña, pois xa estaba aí a xente toda pendiente. Ai, que maravilla. Ola, que tal? Moi boa tarde, Cris, desde o Galiñeiro. Coral Manrique, non sei, non me sona o nombre. Ola, que tal? Moi boa tarde. Maruxaina, ese sí que me gusta. Ese é un nombre que me acorda porque me gusta moito. Arre, que che de xente? Ola, María Souto, que tal? Canto tempo sin vernos, mira que pasou todo o verán, Dios mío, e non fomos capaces a vernos nin a encontrarnos. Ola, Pacucha, que tal? Moi boa, canto tempo, Canto tempo sin vervos a todos, Dios mío, parece que levamos un ano sin nos ver. Ola, Xavier, que tal? Ai, que maravilla ver por aquí a toda a xente. Que guai, que guai. Hola, Oliña, que tal? Hola, Xavier, hola, Pacucha, hola, María. Sai unha che de xentes, son des 12 por podedes escribir, quero dicir, as que estades aí, que son des 12, dadelle o dedo, que son des máis personas que dedos, e delle dando o dediño hasta que suba non falo, vou deixar de respirar hasta que suban os dedos. Dadelle o me gusta. Hola, hola, que tal, Monse, Mar Azul? Hola, Ivette, que tal? Hola, Tocaya, moi boas tardes e moitas felicidades polos teus éxitos. Muchísimas gracias. Boa tarde. Dedo dado. Moi ben. Oye, que pareado acabas de facer, Begoña? Dedo dado. Acabo de darlle o dedo dado. Moi ben. Así me... Mi madre, 50 personas. Que maravilla. Hola, te cortaste el pelo? No, que va, o que pasa é que teño calor e teño aquí amarrado, pero o meu pelo faiselle así, vas a ver, desenlío de aquí, xa vai para o seu sitio, xa está aquí, outra vez, ves? O que pasa é que como teño calor, por iso o amarro aquí arriba. Así, non me cortín o pelo, non me dá tan fuerte. Levo toda a miña vida co pelo así largo, creo que non o vou a cortar nunca, pero me quedaron agora así. Boas tardes desde Argentina. Hola, Silvia, que tal? Un saludo para Argentina. Dios mío, que lonxe. Hola, moi feliz de verte. Eu moi feliz de estar aquí con vos, que a verdad que... Bueno, vou a dicir unha cousa, porque senón mentiría. Non vos botín de menos, non botín de menos os directos, pasoume tan rápido o mes de agosto que a mí non me dou tempo. Bueno, para empezar, eu non fui de vacacións, non sei se vos foste desde vacacións, pero deberíades de contarmo, porque eu quero saber, ou sea, necesito saber tamén se foste desde vacacións e a que sitios paradisíacos fostes, porque eu fun da cociña para a horta, da horta para tal, e pouco máis, bueno, pouco máis non, que tamén estuve a traballar, pero eu non fun a ningún sitio destes paradisíacos que vos poda contar, que poda enseñarvos unhas fotos maravillosas. Tampouco. De feito, o mes de agosto traballín como unha leona. Bueno, seguín poñendo vídeos e así sabeste, máis ou menos sabistedes o que anduven a facer e a argallar. Hola, Luzca, boa tarde, moi boa tarde, Luís. Que tal? Que tal as vacaciones, Ivette? Non fui de vacaciones, o sea, solo collín vacaciones para deixarvos descansar a vos. Porque eu sei que o mes de agosto non iba a estar aquí tanta xente, hai demasiadas festas, comunións, bodas, bautizos, eventos, jolglorios familiares, estar no directo iba a ser complicado, pero eu como a Monse Otero, da horta para a casa, da casa para a horta, de vez en cando fun á playa cando me deixou o tempo, porque tuvo chover tamén, pouco máis. Hola desde Uruguai, dinos Gracia. Gracia Barrueco. Desde Uruguay, mi primer vivo en tu canal. Pues bienvenida, gracias por escribir, porque aquí ten que haber interactuación. Es mejor escribir, porque si no, si hablo yo, en fin. Boa tarde, vamos a ver, vamos a empezar a mirar onde veraneou a xente. Eu veraneei por Oia, bueno, quedou aí ao lado, en Pontevedra, que é por onde traballo, é pola miña aldea de Lugo. Bueno, pois tamén... Maite, como a nós, da horta para a cociña, da cociña para a horta, non foi moito máis. A ver, desde a Coruña un abraciño. Marisa, a onde fostes de vacacións? A nós contanos, queremos saber algo máis de Chicha. José Luís, depois de Buenos Aires, saludos, José Luís. Foches a algún sitio de vacacións? Desde Buenos Aires, saludos.
Eu quero saber se foste desde vacacións, para me dar envidia. Elvira desde Gijón. Hola, Elvira, que tal? Eu traballei, dinos Cris, eu traballei máis nas vacacións que cando traballo no choio. Eu creollo ben, porque no mes de agosto, mira, se temos horta, hai que empezar a recoller tomates, facer salsa de tomate, jardar os excesos, facer botes, embotar, ir á leña, jardar a leña, quitar a leña seca para diante para poñer a leña seca detrás. A verdad é que en agosto a xente que temos así cousiñas da aldea, en Galicia sempre se traballa. Virtudes, salúdanos desde Elche. Creo que é a primeira persona que nos saluda desde Elche, porque non me sona nada. Teño así unha memoria un pouco tal, pero daríame de conta. Hola, Virtudes, moi boa tarde. Hola desde Salamanca. Hace unha semana estaba en Galicia e me encantas tú e tus vídeos, son super útiles. Un enorme bico, Pati. Aquí non se di beso, dice bico. E trataronche ben en Galicia. Eu fixen os deberes, conseguinche 3 suscriptores máis. Moi ben, por esa Celi, Boas tardes, Nusca, dinos Manuela Romai. Biquiños desde Gran Canaria, aquí, seguíndoche, e como non tiñamos os directos, puñíamos a túa contribución na radio. Moi ben, así me gusta. O que pasa que a radio, bueno, era como un directo tamén, porque iba unha vez á semana. Pas que non sepades, nestas vacacións, vacacións, vamos a poñer así comillas aos lados, porque eu vacacións non foron, foi traballar en outras cousas. Pero sí que estiven traballando na Radio Gallega. Puxemos os vídeos por aquí, pero sí, estive na Radio Gallega, gustoume moitísimo estar ali de colaboradora, falando de cousas así, da horta e así. Un saludo, Manuela. Boa tarde desde Oseiro, en Arteixo. Esa é tamén a miña ruta de vacacións. Esa tamén é a túa ruta de vacacións, verdad, Inés? Da horta para a cociña, da cociña para a horta. Ás veces á playa e pouco máis. Nas aldeas sempre hai que traballar, como ti dices. Sí que facer como a formiga. Hai que facer como a formiguinha, porque nós non temos, eu polo menos, que queremos calefacción, hai que ir á leña, que queremos ter material da nosa horta jardado para o inverno, hai no que conservar. Non ir tanto ao supermercado, ir un pouquiño menos. Xosé Enríquez, dime que foron para Lisboa. Ai, que ganas de ir a Portugal. Ai, que envidia. Mira, Xosé Enrique, se me dixeras que foras, non sei, a Benidorm ou as Maldivas ou a, non sei, a un sitio destes paradisíacos e tal, non me daba moita envidia, pero a Portugal sí que me dá, porque tiño moita gana de conocer Portugal. Así que estuveron en Lisboa. Como di miña nai, aquí hai un refrán que di: quen non veu Lisboa non veu cousa boa. Así que o mellor está por ver en Lisboa. E collemos uns virus e voltamos para a casa. Ala vai o refrán ao carajo. Estivemos pola túa terra no mes de julio e chovía. Mi madre, que desastre de vacacións, Xosé Enrique. Eu casi non sei que queres que che diga. Pero na miña terra chove moi a menudo. Entón, quen veña a Galicia que sepa que chove. E quen veña ao rural que sepa que hai galos, porque eu non sei se viste desas noticias deste verán de Galicia que daban a risa. O sea, xente criticando que iban a dormir a unha casa rural e que os galos os despertaban e que era inaudito, o sea, non se podía soportar. Tuvieron que marcharse al día siguiente porque moi bien el trato e la cama moi cómoda, pero el gallo canta e nosotros íbamos para descansar, non para escuchar un gallo. Unha casa de turismo rural, con todo o que conleva rural, entre elo galos e cans, pois as críticas esas son que son para partirse de risa. Yo de la huerta a la piscina e viceversa. Ves, Mar Azul sabe, hai que facer como ela, hai que facer unha piscina.
Hola, saludos desde Catoira, terra vikinga. Sí, señora, non fun á festa vikinga. Iba a ir este ano por primeira vez, pero depois decidín que non, porque é tan multitudinaria, a mí non me gusta moito así as aglomeracións de xente. Entón, dino Xosé, en Baiona temos que son piores que os galos, cho digo eu. Dadelle ao like, iso é verdad, que son de 100 personas, e darlle ao like non costa nada. A vos non vos costa nada, a min tampouco, non lle costa nada a ninguén. Pero o algoritmo de YouTube entende que se a xente que está mirando non lle dá o like é porque non lle gusta o vídeo. E iso non é moi bo para o meu canal. A sola por iso, o sea, que por favor, dadelle ao like, porque non costa nada. Saludos, Nusca! Yo antes iba de vacaciones, pero ahora tuve un accidente laboral. E acabou en unha habitación. Oi, pobre. E agora é máis complicado. Mar, iso non pode ser un impedimento, o sea, en castellano, non pode ser un impedimento para ir de vacaciones. Máis complicado, bueno, hai que adaptarse. É un período de adaptación. Pero ir de vacaciones tens que poder. O sea, tens que poder. Eu quero que vayas. Es lo típico en Galicia. Bueno, a todo isto espero que te mellores, que todo fora ben, que te cures, que te pongas bien, rápido, para poder seguir indo de vacacións. O galo canta, a galiña chora, polos pitiños que dormen fora. E eu que, mira, Celi Estremundo, eu cando vin a noticia no telediario, tamén, o sea, esa canción é que me bordeou a cabeza. Estaba escoitando a noticia e eu pensando, o galo canta, a galiña chora. Pois eu penso que YouTube fai o que quere, porque eu vexo moi poucos likes e seguro que lle somos todos os que estamos vendo. Non vais a pensar, mira, agora sai 67 likes, aínda que son 68, aínda que sodes casi 120 personas, agora mismo. Pero sabes que pasa, María? Que hai moita xente, eu sei que hai moita xente que me sigue, a ver, a franja de edad que me sigue a min en YouTube, é unha franja de edad que vai máis entre os 30 e os 70 anos. Entón, aquí hai moita persona maior que non sabe manejar moi ben as tecnologías e non sabe onde se lle dá o like. O sea, agora sai 73. Moi ben. O sea, que eu sei que é unha cuestión de que non saben darlle. Non que non queiran darlle. O sea, teño clarísimo, eu non vos estou botando en cara, pero de vez en cando vou a recordar. Darlle o like. Ajiño, justamente, José, non sei que dixo de Ajiño. Moi boa tarde, saludos desde Valencia, hola Manoli, desde Oleiros, Débora García Iglesias, moi boa tarde, Débora, que tal? Que se queden na cidade respirando ese aire puro que... Pois sí, deberían de quedar nas ciudades en vez de vir facer retiros aquí, ou, a ver, tamén poden ir facer retiros espirituales ao Tíbet, ou así, porque ali seguro que non hai galos que lle molesten o seu sono, sabes? Menos mal que non andaban os gatos á xaneira. É o que digo eu, senón os meus pobres, si que andan a vir un pouco máis tal. Os gatos á xaneira, os cans ladrando, o jabalí que pasa por ali e desperta os cans de toda a parroquia, guau, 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 o galo que canta, o can que ladra, é así. Iba a ser unha festa que nin a Panorama, nin a París de Noia. Entón sí que iban a... Iso tamén o dixeron na televisión, Inés. Dixeron así. Pois menos mal que non colleron os gatos á xaneira. Para os que non seades gallego falantes, cando un gato anda á xaneira, dixe que anda a mosear. Cando fan o ruído este... E botan toda a noite... Porque andan a mosear, andan aos mosos. Hola, me encanta Galicia. Dinos Nelly Pulla Guari. Hola, me encanta Galicia. Hemos estado en Marín, Seixo, y nos encantan los pueblos, la gastronomía, las playas. En Seixo hai un lugar para picar llamado Poti. Saludos desde Madrid.
Ala, pois todo o mundo a buscar en Xeixo o sitio ese de picar, Poti, que debeu de picar moi ben, porque cando nos lo recomenda é porque sí. Mira, José Luis dinos que o da edad non é un impedimento para darlle ao like, porque ele ten 78 anos. Moi ben, José Luis, así me gusta, ti sí que sabes. Pero, bueno, eu sei que hai xente que non sabe, pero poden chamar aos netos ou máis ás netas e que lle dixan onde lle dar ao like. Ainda que, bueno, vai millorando, sai 88, así que moitas gracias. Feliz vuelta! Feliz vuelta mientras cosecho pipas, cuca, melón, tomate, pimientos y lo que me quiera dar la huerta hoy. Ana Belén, queres saber que levo 2 anos plantando a cuca, melón e non me saleu? Non sei por qué, morreu unha planta cando a trasplantín. Teño que indagar máis e volver a comprar as sementes, claro, porque non sei nin a que sabe, pero vine e pareceume tan bonita, así chiquitín. E tal que a quero plantar. A ver se consigo para o próximo ano que me sala ben. Estoy armando un cantero para frutillas. Que é un cantero? A ver, quen eres? Silvia. Estoy armando un cantero para frutillas. Te dejo para seguir trabajando, aprovechar el solcito que faltou muchos días. Besote. Bueno, non sei que é un cantero. Silvia Redondo, antes de marchar, te explícanos o que é un cantero. Eu me imagino que é como un cesto, o que nós lle chamamos un cesto. Non? Me imagino que será eso. Pero, bueno, se antes de irte nos queres explicar o que é un cantero, pois estaría genial. A ver, déixeme mirar este... non sei que pasou aí, que hai un mensaje retirado. Bueno, este ano teño moitos tomates, pero teño que andar todos os días matando tutas. Mira, Cris, este ano eu penso que foi o peor ano para a tuta. Todo o mundo tiña tuta, e a min pásame como a ti. Eu teño moitos tomates, bueno, xa tuve tamén moitos, porque collín moitísimos para facer esas mermeladas, a jardíns, aos en botín, e agora vou facer tamén mermelada de tomate. Pero teño que estar continuamente vigilando porque hai tuta a tutiplé. Valga a redundancia, pásanos como a ti. Este ano foi un ano de tuta. Eu penso que esta tuveron que vir a sementar. Deberon de pasar co helicóptero por aí e botaron as sementes da tuta, porque este ano todo o mundo tuvo tuta. Non é unha leira ou dúas, todo o mundo tuvo tuta. Ou se fixen a túa salsa de tomate e xurdiu unha pregunta. A ver, podes esterilizar os tarros no lavavajillas? Absolutamente non. María, explícocho por qué. Cando buscamos esterilizar o que sexa, pero os tarros de cristal, en este caso, cando buscamos esterilizalos, témolos que elevar a unha temperatura de 100 grados ou un pouquiño máis para poder matar os bichos, todas as bacterias que teñan os botes. Que pasa no lavavajillas? O lavavajillas a que temperatura está? A 30, a 40, a 50 grados de temperatura. Eso non lle chega para esterilizar. Non morren todos os bichos. É como querer, non sei, no lavavajillas lávalos e quedanche ben lavados, pero depois telos que ferver na agua. O que buscamos esterilizando os tarros é que estean fervendo a temperatura de 100 grados ou máis durante uns cuantos minutos para matar ben todas as bacterias, hongos, cousas indeseables que poda haber nos tarros. O lavavajillas non esteriliza, o lavavajillas lava, nada máis. A parte, quedaríanche como restos de xabón de lavavajillas pola parte tamén de dentro dos cacharros, así que mellor é meteos no lavavajillas e despois esterilizos, porque hai que andar con moito ollo cando facemos esterilizacións na casa de xeito artesanal. Non lle chamedes esterilizar a metelos no lavavajillas, porque iso é lavar, non é esterilizar. E eu sempre recomendo lavar, despois esterilizar, todo en quente, embotar, e despois puñelos ao baño María, todo en quente con trapiños, cuidado de non queimarse, e metelos outra vez a cociñar. Media hora, 20 minutos, media hora, outra vez, para que fajan ben o vacío.
Ola, boas tardes, un saludo desde Ferrol. Ola, que tal? Eu tamén teño hortiña e fago tomate, pimento en salsa e conserva. Te encontré por casualidade, lo cual me alegro moito de tantas cousas que se aprenden. Un bico. Moitísimas gracias, María Luisa. Pois, si, sempre temos cousas que aprender unhas persoas das outras, non? A ver, un cantero es, que nos di, un cantero es una jardinera o bancal, se puede hacer en la tierra también. Pero dixo que era para a fruta. Para plantar plantas exclusivas de frutillas, tipo fresa, frambuesa, arándanos, esas cousas. Ahora entendín. Moitas gracias, Gracia Barrueco, por la aclaración. Busca el bar de Potio en la playa de... Bueno, esta é a recomendación que nos fai Nelly desde Madrid. Hice por primeira vez, está riquísima. Buenas tardes, feliz vuelta, ya tenía ganas desde San Sebastián. Moi boa tarde, Mari Carme. Que a tuta? A tuta encarna é un bicho que pasa por unha transformación. É unha polilla, cando é polilla pon os ovos, daña tamén a planta. Cando é pon os ovos cando nacen, vai a comer a planta de tomate absolutamente toda. Por eso se chama tuta absoluta, porque come absolutamente todo da planta, non lle fai ascos a nada. Come as follas, come os tallos, métese dentro do tomate e aliméntase do tomate e da salvia do tomate. Daña o tomate e mata a planta. Come os tomates cando están verdes e máis. Dañoos moito porque pode empezar a comer e se non lle gusta, vai para o do lado, empeza a comer o outro e os tomates, se non cauterizan ben, cauterizan é que esa ferida que lles fai que cicatrice, se non chega a cicatrizar e se lle mete un pouquiño de agua ou así, pudre os tomates incluso verdes. O sea, e despois se o tomate lle é apetecible, quédase a vivir aí, faise moi grande, chegase a facer grande como de 3 centímetros e volta a empezar o ciclo. O sea, despois sale, fai unha pupa, volve a transformarse en mariposa non, en polilla, que volve a poñer ovos, e acaba cas plantas de tomate e de pimento, que tamén se meten dentro dos pimentos. Yo aprendí contigo la recogida del orégano. Ya lo tengo recogido. Bueno, pois que sepades que esta semana Nusca, que lle botamos nos botes, marchoume, para conservar os tomates, vinagre ou aceite? Nin vinagre, nin aceite. Explícame como queres conservalos, porque se é unha salsa non necesita añadidos, a non ser que queiras. O vinagre no tomate vai a cambiar o sabor ao tomate, vai a ser tomate con sabor a vinagre, non se lle bota. Pódense botar os tomates totalmente crudos para botalos así, pero o aceite é opcional se queres facer un sofrito para añadirlo á salsa de tomate cando xa está o tomate cociñado e xa non ten ese exceso de agua, non? Pero nin aceite nin vinagre. Teño un vídeo de como facer salsa de tomate, pero teño que facer máis de como embotar tomate en crudo, por exemplo, pero ni unha cousa ni outra. Estaba lle contestando outra. E non rompo o cristal con tanta temperatura. Que vai a romper? E se rompe, a mí nunca na vida me rompeu un. E mira que eu non lle meto nunca o trapo ese que lle mete moita xente, diz que para que non rompa, eu non lle meto trapo ningún. Eu meto a ferver e deixo aí ferver, e están así a bailar. A mí nunca me rompeu un. Teño-me queimado ao quitalos, pero romper non rompen, non deberían de romper, a non ser que sea un cristal cativísimo deste, non sei, cristal como dunha bombilla ou así, pero os botes normales de conserva non rompen. Ademais, telos que poñer ao baño María, porque ou na casa ou tes unha máquina de serrar ao vacío, que me parece a min que nadie a ten, porque eu teño traballado con ela en restaurantes, é un pedazo máquina como unha lavadora, de grande, de potente, hai que meter un gas,
que fai o vacío, sí, fai o vacío sin ferver, sí, pero fai o vacío en bolsas e en tarros, pero eso non ten ninguén na casa, seguro. Entonces, ten que ferver durante media hora, ten que aguantar, o cristal ten que aguantar. Yo tengo huerto, compro los tomates para hacer... yo no tengo huerto, dinos Manoli. María Blázquez, gracias por ayudarnos. Encantada. Yo no tengo huerto, compro los tomates para hacer la salsa todo el año. Eso tamén é outra opción. O sea, comprar os tomates é unha opción como outro calquera. Eu tamén os compraría. Mentras non tuven os meus tomates tamén maduros, porque este ano tardaron en madurar. Estaremos de acordo, todas as persoas que estamos aquí no chat, que este ano, bueno, as do hemisferio sur, no hemisferio norte ainda van a empezar agora o verán, pero aquí no hemisferio sur fixo tan mala primavera e tan raro verano que non deron madurados tomates. Entón, cando tuven gana deles, funos comprar tamén a xente que o tiña en invernaderos. Eso sí, no invernadero este ano deronse un pouco mellor. E claro, se non tes horta, o seu é ir a comprar os tomates para facer a túa propia salsa de tomate ou mermelada ou tomates garbados. A miña recomendación, que lla comprede sempre a persoas que teñen horta, o sea, que non sean explotacións destas grandes, que non os compredes no supermercado, a poder ser que vallades aos mercadillos, donde hai os puestos de persoas que plantan as súas cousas e van as vender. A parte que llevamos a axudar a esa xente, en vez de axudar a que, non sei, marcas grandes de supermercados se sigan indo arriba sin impunidade, que teñen que crecer, que están ben, joder, fanos moita falta. Pero, bueno, axudar tamén a xente que planta así na súa hortiña día a día está moi ben. E os tomates van a ser máis ricos, máis sabrosos, máis de mellor calidad. Eu empecé a semana pasada a recogerlos e agora non paro. Xa, Mar Azul, a min, pois pasoume algo como Mar Azul. Hasta hai 15 días, bueno, a mellor un pouquiño máis, ainda non me maduraban, collía un para unha ensalada, 2, outro día, pero isto de ir co cesto e traer o cesto cheo de tomates, hasta a semana pasada, hasta hai 15 días, nada. Eu este ano plantei lufa. Pódese comer? Sí, María. Sí que se pode comer. Dinos tamén, Manoli, que en mi caso tampouco se rompen. Nunca se rompen. Cristian, dinos que ten iguanos. Eu tamén teño, Cris. O que pasa é que son así ainda. Non sei nin se lle dará tempo a madurar, porque viñeron moi tarde, como tuveron tan rara primavera. Sí, os meus están así. Cristian, cando se poden coller os boniatos, que che preguntas, Dios mío. Cristian, ti tal os iguanos máis grandes que así, 2-3 centímetros, porque os meus son así de pequeniños aínda. En mi caso tampouco rompen. Eu este ano plantei lufa. Pódese comer? Sí, pódese comer. A lufa pódese comer, pero cando está como blandiña, xa te vas a dar conta porque cando queiras cortar, se ten moita fibra, porque logo empeza a coller fibra. Entón, se colle fibras, non é nada agradable a comer, é incomestible, o sea, non che vai fazer daño, pero non é nada agradable de comer. A lufa, haina que recoller cando ten un tamañiño, é que dependendo da clase de lufa, porque se che digo o tamaño, se esta que é grande, así é moi pequena, pero bueno, cando está un pouquiño como aínda blandiña, non lle toques moito, porque un nada que lle tocas na fruta, cando lle sacas a piel despois para comela, ten esas marcas dos dedos, o sea, que dañala enseguida. Pero pódese comer e ten un sabor e unha maneira de preparar moi parecida ao calabacín, de feito, sabe moi parecida ao calabacín, porque tan pronto como empece a coller fibras, xa non a podes comer. E iso valo a saber polo tamaño, mas polo color, non só polo tamaño, porque ao mellor unha lufa, ti tes na mesma planta lufas así de grandes e outras así de pequenas. Por que? Porque ao mellor a lufa tocou en algún sitio unha madeira, un pau que tiñas ali ou mesmo no chan e non creceu tanto ao largo, senón o que fixo foi engordar un pouquiño máis.
Entón, antes de que a lufa se empece a virar como querer tornar a un verde máis claro, porque a lufa é un verde oscuro, antes de que empece a tornar máis clariño, a lufa pódela comer. Ola a todos desde Portugal, chegounos Carla, desde Portugal chegou tarde. Non chegastes tarde, chegastes para darlle ao like, que iso é genial. Xentiña, que ides chegando, idelle dando ao like, porque sondes 153 personas e teño 109 likes. Así que me faltan 46 personas por darlle ao like. Así que, veña, idelle dando. Que máis me preguntou, que non sei, lino en voz alta e xa non sei. Bueno, xa non me acordo. Na horta de inverno plantas algunha flor no medio ou aromática? Sempre. Eu sempre. Na miña horta, en ningún momento do ano faltan flores nin plantas aromáticas. Mirade, hoxe estivemos preparando un vídeo que non me dou tempo a puñelo, foime imposible, estuve acabando de editalo, así que esta semana teredes o vídeo sobre a erva luísa, que para min é unha das imprescindibles na horta que vos tendes que facer con ela, e vou vos a falar de como plantala, de como coidala, de como podala, de cando quitar as follas, de como conservalas para que teñan todo o seu poder aromático e curativo, de como se utiliza, porque a erva luísa podese utilizar por dentro e por fora para o noso corpo, podese utilizar para a horta, para determinadas plagas, podese usar para fortalecer o cuero cabelludo, é bo para a piel, é bo para moitas cousas. Sobre todo tamén para polinizadores da nosa horta. O sea, a erva luísa é unha das madamas, é como se fora unha marquesa. Témola que ter na nosa horta. É como me preguntaba aquí non sei quen, Paula xa ten os kiwanos grandes esperando que maduren, pero xa así, tamaño grande. Joe, pois eu teño así de chiquitíns. Ainda están todos, porque non sei, Cristian, se ainda están... Son casi como un ovo de pavo. Xa son casi como un ovo de pavo. Pois telos grandísimos, Cris. Os meus terán como 3 centímetros, máis non, 3 centímetros, ainda son super pequenos. En fin, bueno, non lle foi moi ben aos meus logo. Pois nada, a esperar a que maduren. Xa non sei o que máis estaba falando. Isto pásame por estar falando, a mitad do meu cerebro está lendo mensajes, e cando vexo un mensaje, porque a mitad do meu cerebro é para falar, e a outra mitad vai lendo os mensajes, e dixo, ese mensaje teño que contestalo porque me gusta a pregunta ou porque me fixaron tanto que dixo, se a contesto aquí en directo, pois xa queda respondida para moita xente, pero ás veces olvídaseme o que estaba dicindo. Entón, eso. Vamos a seguir. Luzca, que nos podes comentar respecto ao cultivo dos espárragos? O cultivo dos espárragos ten que ser unha terra un pouquiño ácida. A ver, a escala do pH vai do 0 ao 14. O sea, que un pH neutro non é 5, como nos fixeron creer, 5.5, non. Eso depende da acidez que busques, ou de para que corpo sea, ou para que ente. A escala do pH vai do 0 ao 14, donde 0 é o máis ácido e 14 é o máis básico, o sea, o máis alcalino. Que é o máis ácido? Por exemplo, que vos podo dicir? Un limón, por exemplo, está na escala da baixo, do máis ácido. Os tomates, a salsa de tomate, por exemplo, na escala do 0 ao 14, está máis ou menos no 4 con algo, 4,2, 4,3, 4,5, o tomate, o sea, que está tirando cara ao ácido. Na escala do pH, como é do 0 ao 14, a mitad sería 7, non sería neutro, para nada. O sea, hai cousas que son neutrales, que están aí entre os 5 e o 7, pero non é que teña un medio, simplemente van de máis a menos. O tomate está na parte máis ácida, nun 4 con algo. E o máis alcalino, que vos poda dicir, por exemplo, o bicarbonato.
O bicarbonato é alcalino. Os espárragos danse mellor na terra un pouquiño máis ácida, tirando, pois, como o tomate cara ao 4, cara ao, bueno, por aí, sobre os 5, 4, ou 6, incluso, pero dai para baixo. O sea, que necesita non tiña ni idea unha pregunta. Pois eso, que os espárragos. Os espárragos son jarras, o sea, a súa raíz, que é o que plantamos, é o que deberíamos de plantar. Non sei, ás veces se vos venden un espárrago así solto para plantar, iso é unha tomadura de pelo. Se queredes comprar espárragos para plantar, son unhas jarras. É como se fora unha frejona. Dadesvos conta como é unha frejona? Pois así, cantos máis pelos de frejona teña a jarra que comprades, mellor vai a ser o voso espárrago. Digamos, os peliños, esas jarras, non poden ser fofas, porque se non é porque levan demasiado tempo desenterrados, estamos tomando tamén o pelo. Teñen que ser duras, de que apretas e non podes fundila, non podes apretala, vale? Porque sería como apretar este bolígrafo, así de duras teñen que ser. Cando as plantamos, o terreno ten que ser moi drenado, o sea, se para calquera outra planta necesita, todas as plantas necesitan, bueno, non sendo as acuáticas, queren un terreno que sea moi poroso, os espárragos moito máis, porque sobreviven gracias a esas raíces, gracias a esas jarras. Entón, moi drenado, collemos a jarra, ese tipo de frejona, e témolo que estirar ben, o sea, que sea como en redondo, que ocupe un cacho así. E que non toque unha ca outra, o sea, o que ocupe esa jarra, ese sitio é dela. E poñedes a outra a continuación. E idelas poñendo así todas. E despois hai que botar por riba unha terra moi solta, a poder ser libre de pedras, libre de paus, acidificando a un pouquiño, o sea, pois se tendes pino, por exemplo, botarle un pouco de pino, ou cáscara de pino, ou hai unha cáscara de pino que é como máis moída, iso vai a vir ben, xuntádela co sustrato para facela un pouquiño máis ácida, porque nasen mellor no ácido, igual que as presas. E despois, o que queren os espárragos é que o sitio no que os teñas estean totalmente limpos. Non queren competir con ningunha erva. Se hai algunha erva que nace na parte de arriba e que é unha erva destas que lle chamamos malas ervas e que ocupa sitio, o espárrago non vai a facer por apartala, queda aí, queda debaixo da terra e morre. O sea, non lle gusta competir con ningunha planta. O sitio onde plantedes espárragos ten que estar sempre limpo, sin ervas ningunhas, sin maleza, sin nada. Moita humedad. O espárrago quer moita humedad. Suelen salir na toda a época da primavera, no verán tamén, pero sempre vai a depender do clima que faga na vosa zona. Nin quere demasiado calor, nin demasiado frío. Si tendes a terra ben mullida e que escorra ben a agua, que non encharque, pásavos incluso o inverno. Se na vosa zona neva no inverno e vai a facer moito frío, recoméndovos que no sitio onde tendes as jarras, ou unha de dúas, ou as levantedes, as quitedes, as poñades en un saco que transpire e as gardedes nun sitio oscuro para plantalas na primavera, ou dúas, que lle poñades unha manta térmica separada así do que é o suelo, do que é o chan, imaginadevos, este é o chan, poñemoslle unha manta térmica, que son baratísimas, non vaiades a pensar que comprar unha manta térmica non é nada, é unha tela que é opaca, que deixa pasar, o sea, transpira, pero dá moito calor. É super económica, igual o metro cuadrado vale a 20 ou 30 céntimos, o sea, é moi barata. E incluso podedes guardala dun ano para outro. Entón, poñedes como unhas varillas e cubrídela con malla térmica, manta térmica de cultivo, manta térmica de cultivo, se entende. Entón, pois, así aguantan o inverno todo.
Vamos a ver, si préstame os vídeos de aromáticas. Teño que facer un vídeo tamén de aromáticas, pero acumúlase mo chollo, non me dá la vida. Non me dá la vida. Ainda nas vacacións vos puxen un vídeo ou 2 á semana, ou máis, porque puñía tamén cortos, non me dá moito la vida. Bienvenida de las vacaciones, Nusca. Sí, de las vacaciones. Fostes de vacacións, María Antonia? Porque aquí a maioría non fomos de vacacións. Como me presta el galego? Moi ben, e yo, moi ben, e a mí tamén. Moi ben, moitísimas gracias. Benvida, Nusca, gracias por explicar lo de la tuta porque non tiña nin idea. Unha pregunta. Las plantas moi olorosas son boas para telas na horta? Todas as plantas olorosas son moi boas, non? Imprescindibles para a miña maneira de ver unha horta san. Iso sempre teño que aclaralo. Que si queres ter unha horta na que botas tranquilamente glifosfatos, que despois lle vas a botar fertilizantes artificiales para que vaia ben a colleita, vas a botar sacos e sacos de 15-15, 15-15 é un tipo de fertilizante, non? Para abonar as terras. Depois pasas o tractor, depois... Entón, non che fan falta olorosas, pero se queres unha horta san, que se autorregulen cada ano mellor as plagas todas. Unha horta sostible de si mesma, as plantas olorosas son imprescindibles. Eu pouco a pouco irei poñendo vídeos de cada planta, pero xa me planteín aí atrás facervos un vídeo enseñándovos as que eu teño. Non é que haga... porque teño visto vídeos de moitos youtubers que poñen las 5 plantas imprescindibles en la huerta. Son todas. O que che queira vender 5 plantas solas é porque ou non sabe máis, ou é tamén como un tipo de cebo para captar a túa atención, de dicir, son 5. Ai, pois deixame ir mirar, non sabía que eran 5. Deixame ir mirar cales son. Pode ser, non o sei. Pero eu, con toda a sinceridade do mundo, dígovos que non hai unha planta olorosa que non sexa boa para a horta. Todas son boas. O que pasa é que hai que ter cuidado con noselas para mirar cales pós en asociación cos teus cultivos, porque pode ser que creza demasiado, que as súas raíces absorban demasiados nutrientes. Non a ser as 9, avisádeme. Que absorban demasiados nutrientes e que priven as outras plantas de teren os nutrientes eses, non? Entón, todas as olorosas son imprescindibles. E esta semana, xa vos digo que non me dou tempo a rematar o vídeo, pero esta semana vades a ter o vídeo da erva luisa. E iré apuntando porque esa sí que é unha imprescindible, pero por qué? Porque hai outras ervas olorosas que non son tan útiles, digamos, que non teñen tanto servicio e tantas utilidades como ten a erva luisa. Para mí, bueno, de feito, eu estou na tomando hoxe. Riquísima. Ai, Dios, que ben a resende. A limoncello, huele limoncello. Hola, Cristina de Teo. Gusto de verte en directo. Moi ben, moi boa tarde, Cristina de Teo. Acordadevos de darlle ao dedo a xente que ides chegando, porfa, dádelle ao me gusta. Bueno, é unha cousa, eu tengo espárragos en Galicia e se dan bien, tienen la tierra moi suelta e agua, a mí nunca se me han helado, puse unha gran raíz como se fuera un tronco e salió perfecto, genial, moi bien, Noli. Eu tamén os teño desde fai anos, pero non sei que pasou este ano que non me deron moito. Bueno, a primavera deste ano foi rara para todos os cultivos, así que non vou facer caso, vou facer como un KitKat, vou a correr un estúpido velo e vou a facer como que este ano non estuvo na miña horta. Nusca, o puré de calabacín podes embotar para conservalo todo o ano? Sí, pero para todo o ano pareceme moito. E vouche explicar o porqué. Cando facemos unha conserva, serrar ao vacío non lle chega como conservante, o que a palabra conservante quer dicir. Que tipo de conservantes temos
na casa, non? Quero dicir, industrialmente, pois hai miles de conservantes, químicos incluso, pero conservantes temos o sal, o sea, cando salamos moito, por exemplo, non sei, a carne de porco salada, aguántache 2 ou 3 anos, pode coller rancio, pero non se pon mala, porque o sal conserva por deshidratación, absorbe a agua toda ao alimento, ao bacalao, por exemplo, o bacalao pode botar o bacalao anos e anos se está ben salado, porque por deshidratación o sal actúa como conservante. O azúcar actúa como un conservante fantástico, por eso as mermeladas que facemos poden aguantar todo o ano ou 2 anos incluso, dependendo da cantidad de azúcar que lle botemos, porque o azúcar actúa como conservante. Outra cousa que actúa como conservante é a acidez, o sea, o ácido, o que vos explicaba da barra do pH. As cousas que tiran para o ácido teñen conservante natural que é a acidez, en por sí é conservante. O tomate, por exemplo, non hai que botarlle conservante ningún, nin sal, nin azúcar, porque ten ácido. Entón, cando facemos unha conserva, ten que ter algunha desas propiedades. Ou azúcar, ou sal, ou vinagre, que tamén o vinagre actúa como conservante, porque o encurte o alimento, ou acidez, non? Que pasa no caso do que nos preguntou aquí a compañeira, que se non me acordo como se chama, pero preguntounos se a crema de calabacín valía para embotar para todo o ano. E non vale porque nin ten sal suficiente como para que actúe de conservante, non ten azúcar porque é unha crema de calabacín ou de calabaza ou do que queiras, e non lle vas a botar azúcar, nin ten acidez, non ten nada deso. Entón, sí que se pode facer e pódese conservar. Na nevera, eu conservaría na nevera durante un mes, ou todo máis 2 meses, pero tela que cerrar o vacío, ben, ten que estar fervendo media hora, polo menos, dentro dos cacharros, para quitarlle ben o aire, e deixar que enfríen dentro da agua, dentro da pota. Entón, quedaríanche ben cerrados. Sabedes o que fai o vacío? Como un bote de vacío, queda o vacío. Por qué? Non vos surreu nunca esa pregunta, non? Que facemos, que conseguimos nós cando facemos un bote ao vacío? Bueno, pois vou vos explicar. A ver, non sei como explicalo. Se tiño que ter aquí preparado, pero bueno. Nós enchemos un bote, non? De o que sea, de mermelada, de potá, do que queiras, non? Enches o bote casi hasta aquí. Hasta que lle quede máis ou menos 1 centímetro de nada, o sea, de aire, non? Porque non podes enchelo hasta arriba, porque o alimento non debe tocar a tapa. A tapa non, o cristal consérvase toda a vida. Non eres capaz de acabar un bote de cristal por, digamos, está gastado, non está nada. O cristal aguanta toda a vida. O malo é a tapa. O alimento non pode tocar nunca na tapa. Para evitar eso, deixámoslle ese centímetro arriba, non? Entón, ese centímetro que non ten alimento, o que ten é aire. Entón, nós metemos os botes dentro da agua fervendo. E ten que ferver moito, por iso todo canto máis en quente mellor, porque é como o proceso máis lixeiro, máis rápido, máis eficiente. Entón, o produto que botamos, a mermelada ou a salsa de tomate que metemos dentro do bote, ao estar fervendo, ferve, a crema que está dentro do bote vai aumentando o seu volumen. Non é que fermente, é que aumenta o seu volumen. Calquera corpo que sometido a calor, o que fai é aumentar o volumen. Entón, ao aumentar o volumen, o que fai é empujar o aire que vai salindo pola tapa. E cando quitamos o bote ou deixamos enfriar na agua, quero dicir, ao ir o cambio de temperatura de tanto calor para máis frío, así como vai enfriando, é cando o aire que xa non queda dentro, que vai salindo para fora polo cambio de temperatura, entón o volumen da mermelada, ao ir enfriando,
vai indo a menos. Ao ir a menos, tira da tapa para baixo e é cando fai o vacío, é cando sentimos ese para dentro, porque vai cambiando de volumen, cando está quente, dilata, cando vai cambiando de temperatura, vai disminuindo o volumen, e como non ten aire, tira da tapa para baixo e fai o vacío. Eu non sei se me liei, pero eso. Entón, a crema de calabacín consérvase todo o ano? Non, porque non ten ningún tipo de conservante. Eu non o faría. A ver, algún consello para que non me morra o tomillo limonero? Sempre me morro, sexa en maceta ou en terra, graciñas. As aromáticas sempre mellor na terra, eso sempre. E se che morre o tomillo limonero, pois non che sei dicir polo que é. Intenta cambiálo de sitio, porque ao mellor nese sitio ten a terra moi dura. O tomillo tamén é algo caprichoso. O tomillo, sexa limonero ou sexa o tomillo normal, bota moitas raíces aéreas. Bota como está a mata do tomillo, sexa limonero ou sexa do outro, dá igual. O sea, teñen a mesma maneira de crecer, de reproducirse. Ten a mata e todos os pauiños que salen, cando non teñen xa contacto ca terra e vai a planta como sendo máis bella, bota como unhas raíces aéreas, que esas raíces pegan abaixo. Podémoslo como separar e facer 1000 plantas máis de tomillo, da igual que sexa limonero ou do outro. Se che morre, posiblemente a terra na que está é demasiado dura, ou apelmásase con moita facilidade, porque ti ao mellor, cando plantastes, soltastes a terra, pero ao ir regando, ca acción dos rayos do sol, vai secando, despois régala, depois seca, depois régala, depois seca, vaise poñendo así moi dura. Entón, se se pon moi dura, o tomillo non quere terra moi dura. Entón, a miña recomendación, se a terra da túa horta é así como tipo arcillosa, e se pon dura, se apelmasa moito pola acción de regar simplemente, se che pon así moi dura, o que tens que facer é, onde plantes o tomillo, polo menos, mezclar, sacas ese cacho todo de terra para un caldeiro e mezcla esa terra para facela máis porosa, máis solta e que non se apelmase, mezcla con un puñado bo de area de canteira ou, bueno, area de playa non se pode coller, pero ou area de río. Un puñado que lle mezcles a esa terra, a area nunca se apelmasa. Por moito que a queiramos apretar, a area non se apelmasa. Sempre tende a separarse. Por moito que queiras facer unha boliña, faslle así e desfáiseche toda. Bueno, pois iso vai non conseguir que a túa terra. Se a túa terra é moi dura e lle mezclas area, vas a conseguir a túa propia terra, pero como máis solta, que vai a drenar moito mellor. E o tomillo vai xo agradecer, porque cando vai sendo como máis vello, o que vai a facer é o jarabullo, que bota as raíces aéreas, ao tocar na terra, esas raíces poden coller vida, vitalidade. Entón, así, pois, espero que consigas levar avante o teu plantón de tomillo, porque a verdade é que se dá moi ben, pero, bueno, ten que ter esta circunstancia, E depois é unha planta que tampouco non quere estar en terreno moi seco, que lle gusta ben a agua. É verdad que con poñelos cucú para arriba... Mira, Cristina, cada persona vai a facer na súa casa o que lle dea a gana, pode facer o que queira. Eso de poñelos boca abaixo, os botes de poñelos boca abaixo, unha que non ten base científica ninguna, porque estuven hasta buscando información para saber, pero de onde saca a xente eso de que boca abaixo se fai mellor o vacío? É que non ten nin fundamento, e para min é que non ten nin lógica siquera, é que non ten nin lógica. Na miña casa non se facerá nunca, e a min non me oirás nunca recomendalo. Por qué? Mira, principalmente por dous motivos. Vou coller un bote. Pois
explicarlo polo millón, porque senón non podo explicar. Bueno, esta mermelada de calabaza que fixen outro día aínda, unha tandada boa dela, que aquí na casa gustanos moito a mermelada de calabaza. Cando ti serras un bote, o sea, botaslle o produto, e chegas aquí e paras. Para que paramos aquí? Paramos para que o produto non este en contacto ca tapa, porque senón despois ao cerrar o produto estaría sempre en contacto ca tapa, e a tapa é metal, non é aceiro inoxidable, ojalá foran, non é de cristal e non é de corcho. Entonces, o produto en contacto ca tapa non é bo, iso non é bo nunca na vida. Entonces, paramos aquí, non? Ao meter o cacharro na agua, cuberto de agua, o que vai a facer o produto é expandirse, co calor expándese. Entonces, vai como apretando este aire, este pouco aire que está aquí, vai no apretando para sacalo para fora. Cando sacamos o cacharro, se o poñemos así, con coidadiño, encima dun trapo, onde está o pouco aire que ten que acabar de salir? Onde? Aquí? Na parte de arriba. Bueno, o cacharro empeza a enfriar, a temperatura empeza a baixar, empeza a descender o calor que ten e o produto empeza a enfriar. Ao enfriar o produto, merma, o sea, ocupa menos espacio, perde volumen. Entón, ao perder o volumen, o aire que queda sale para fora e tira da tapa para baixo, porque ao perder o volumen, como xa saleu todo o aire, tira da tapa para baixo e consigue facer o vacío, que é o que buscamos. Vale, agora sacamos o cacharro do aquel. Tuvemos cuidado de que non chegara o produto á tapa, porque en contacto ca tapa non pode estar. Non debería. Cada un na súa casa que faga o que queira, Esta é a miña opinión, é a miña maneira de pensar, porque base científica iso non ten ninguna. Agora quitamos o bote, como está cerrado o vacío, vai me costar que vaixe para baixo. Pero bueno, imaginádevos, quitamos o bote da tarteira. Vou non poñer así, porque senón igual me rompe. E poñémolo así, boca abaixo. Para que se arroa vacío. Se queda unha burbuja de aire, un pouco aire, pa onde vai o aire? Daqui, pasa para aquí. Se algo moi líquido, se o produto é moi líquido, ao darlle a volta ainda volve a caer para o chan, pero se non queda todo pegado á tapa. Onde está o aire ese pouquiño aire que tiña que salir? Aquí. Que hai entre o pouco aire que ten que salir mentras vai perdendo a temperatura e a tapa? Que hai? Todo o produto. É por onde sale o aire lá. Eses tarros sempre van a ter un pouquiño aire. Ou moi ben o facedes todos os demais, e eu non sei, ou este tarro vai a quedar cun pouco de aire, porque se tan pronto sacas o pós boca abaixo, non acabou de salir o aire que tiña que salir. Ten que quedar cero aire para que as bacterias, se queda algunha, non sobreviva, porque sin aire, sin oxígeno, non sobreviven. Se lle deixamos un pouquiño de oxígeno, aí pódese criar algunha bacteria, algún hongo ou algún virus, bueno, virus non, bacterias ou hongos. Segunda cousa polo que non me gusta nada, esta práctica que non sei de onde saleu. Isto debeu de ser unha persona moi ilumina. Se algunha das que estades aquí ahora mesmo en directo, casi 200 personas, dadelle ao like, por fin. Se algunha das personas que estades aí tendes unha base científica, non me vale, miña abuela fixo así toda a vida, porque a mí gustame pensar as cousas. Se tendes unha base científica e me podedes mandar a información do estudio, estarei encantada de lelo, de rectificar e de cambiar a miña opinión. Pero de momento, non. Segunda cousa pola que non me gusta nada, isto de poñer o bote boca abaixo que non ten base ninguna. Agora collemos, cando enfría, e facemos así. E damos a volta ao bote. Que pensades que hai na tapa? A tapa ahora mesmo está pringada. Se é un produto espeso como é unha mermelada, toda a mermelada está aquí na tapa. Se a tapa ten unha calidad medianamente boa, ese produto pode aguantar
pois uns meses sin estar mal. Pero como a tapa estea, pero nin medio dañada, un pouquiño rascada, ou teña algunha deficiencia por dentro, digo, ou sexa desas tapas que teñen como esa laca blanca que ademais está prohibida en moitísimos países, que aquí aínda se sigue poñendo en algunhas, ou a tapa ten un pouquiño de óxido, que pode ser, e non nos demos de conta, o produto vai a estar en contacto con ese óxido. É que vai a pasar, vais a poñer malo, que non queda outra. E despois que cando abrades, o produto que está pegado na tapa é para tirar, porque non creo que nadie se poña a raspar iso, porque estuvo un ano en contacto con un metal. Iso non é bo. Por ciencia, a mí non me vai. Eu non o recomendo, cada unha que faga o que queira. A min podedesme dicir, eu levo toda a vida facendo de poñelo boca abaixo, a min vaime ben. Pois moi ben, pois sigue o facendo. Agora, por que o faz? Realmente, non, porque me dixeron que era así. Ou porque o facía así xa a miña abuela sempre o fixo así e nunca hubo problema na miña casa. Bueno, pois faino así, pero eu nin o quero para min, nin o recomendo. Eses eran os motivos. Agora, se me dades os vosos motivos de por qué e hai que dar a volta, pois agradeceríavolo. A min enseñaron o mesmo para facer o vacío que explicas ti, pero deixa enfriar os botes na mesma pota. Iso tamén. María Miraz, cando se deixan enfriar os botes na pota é porque o produto require como un extra de seguridade absoluta, digamos. Por exemplo, eu sin boto mermelada, sei que a capacidade de conservación que ten o azúcar xa lle é suficiente. Con facer o vacío, chégame. Se fago salsa de tomate, sei que a capacidade da acidez do tomate é suficiente conservación para manter o tomate en un estado de salud ótimo durante un ano ou dous. Entón, con facerlle o vacío, chégame. Agora, cando é unha cousa como que non lle botas ningún conservante, non? Ou así, como dicía aquí a compañeira que quería conservar, pois non sei, unha crema de calabacín ou así, é recomendable que enfríe na mesma pota. Hasta o día seguinte, cando a agua estea fría, o tempo que lle leve, dá igual, deixades aí a pota. Porque é como se fora, xa está ben, pero é como un extra ben. Vai a ter como un plus de seguridade absoluta. Os boniatos para cando? Cris, os boniatos, unha que teño 2 vídeos sobre boniatos no meu canal de YouTube explicando todo, só me falta facervos recetas. Cando podes coller os boniatos? Cris, cando se plantan os boniatos, eu sempre recomendo poñerlle unha cana, onde o plantas mismo. Por qué? Porque despois as lianas empezan por todos os lados, empezan a sacar lianas por todo, é unha selva, fan como unha selva. E depois non te acorda xusto onde está a planta. Por qué? O boniato, cando o plantas, aí onde o plantas é onde vai a botar a imensa maioría dos frutos, o sea, os frutos grandes vai nos a botar xusto onde plantas a planta. Pero como todo alrededor vai a ser unha selva de follas e lianas, é onde está. Entón, por iso recomendo poñer unha cana, porque se temos unha cana e poño aquí a planta do boniato, sei que onde está a cana, xusto debaixo está a planta do boniato. Cando podo empezar a recollelos? Pois cando a planta sea o suficientemente grande como para que teña boniatos. E dirás ti, pois vai a cousa me acabas de aclarar. Pois é así. Por exemplo, basta onde está a cana, con coidadiño, que a man, me imagino que esa terra está moi solta, porque o boniato sí que non quere terra dura, non quere masacote, quere que estea moi blandiña. Entón, vas ca túa man e escavas así arredor onde está a cana, onde está a planta do boniato, e apalpas. Se encontras boniatos deste tamaño, ou, bueno, ainda que sea un pouquiño menos, ti podes incluso coller solo ese boniato, que é o que che fai falta para comer ese día, e deixar a planta aí, que sigan crecendo, sabes? Non teñen como un tamaño
mínimo para ser colleitados como unha masán. Unha masán, cando é así, na podes comer. Cando é así, na podes comer. Unha masán tens que esperar a que teña expandida a súa carne por completo e que madure. O boniato, non. O boniato podelo coller en canto teña un tamañiño. Ti dis, teño gana de boniatos hoxe. Vaste a donde tes a túa cana e colles un boniato ou dous. Non tes por que arrancar a planta toda. E que teñan un tamañiño xeitoso, non collas boniatos así de pequeniños, porque é unha pena, esperas 15 días máis e se van engordando. Entón, vas mirando, porque non sei nin cando os plantastes, sabes? O boniato en 5 ou 6 meses está listo para colleitar, pero pódese coller un pouco antes e pódese deixar máis tempo na terra para que siga o boniato engordando. Non, máis alá de 6 meses non. Eu non sei como lle foi aos vosos boniatos, non podo opinar tan alegremente, pero se o deixas crecer moito, o que fai é como deixou de crecer e o que fai é envellecer, ponse como a vello, e ao cortalo fai como un leite, fai como un fijo, non sabe cando cortas un fijo que ten un leitiño? Mas, pois, o boniato se o cortas e fai como ese leite, é como un pouco desagradable na textura, non? Entón, ten todo un porqué. Bueno, miña xentiña, son as 9:05, eu xa cumplín hoxe, sinto non contestar todas estas preguntas, teño que regular de alguna maneira isto das preguntas. Nada, porque o meu cogombre está nunha maceta carón dunha ventá, non me dá froitos, xa fíxenlle que os machos as femias se bicaran, pero nada. Pois igual porque a súa maceta é moi pequena. Eu que sei, está nunha maceta dunha ventana e non dá froitos. Eu que sei, tiño que ver. Se queres, mándame fotos, Isabel, mirámolo máis detenidamente. Bueno, ok, vamos, miña xente, moitísimas gracias por darlle o like, porque por primeira vez na historia isto é histórico, eu non sei se pode sacar unha captura de pantalla. Sí, espera, deixa-me poñer para aquí, que estou máis guapa. ¡Ah, que guai! Espera, así, vou a quitar unha captura de pantalla, Ai, que mala, mi madre, non son capaz de sacar unha, espera. Agora sí. Por primeira vez, os me gusta, os like, o de darlle ao dediño, supera a cantidad de xente que está desahora aquí, porque a xente se está marchando, claro. Bueno, pois nada, gracias Jesús Bermúdez por apuntarme, por chivarme que esas son as 9, moitísimas gracias Manoli, por tamén dicirme que esas son as 9, e moitísimas gracias, querida xentiña, por estaredes aí, por acompañarme. Para min foi unha sorpresa moi grata que estiverades tan puntuales e tan... O sea, eran as 8 en punto e sabía aquí 50 personas esperando por min. Joder, unha maravilla. Bueno, pois nada, eu o que vos digo sempre, non quero que caia en saco roto, é coidadevos, portadevos ben e, sobre todo, sede moi felices. Buscade a maneira, que maneiras de ser felices hainas. Así que, nada, xentiña, un bico e hasta a semana que ven. Vémonos o domingo ás 8 da tarde, como sempre, aquí no meu canal e nas outras redes pola semana tamén nos vemos. Bico.